Nas cidades, os nomes das rúas teñen unha función básica, que é de proporcionar orientación e orde nos lugares que habitamos. Co paso do tempo, pouco vai quedando do significado orixinal que reflectía os usos e costumes daquelas sociedades. E mesmo chega a acontecer que algúns nomes agochan un significado que nada ten que ver co que poidamos pensar. Para resolver estes misterios, viñemos a unha cidade que agocha historia en cada unha das súas pedras milenarias. Benvidos e benvidas a esta naco do mundo chamado Compostela. Esta é a Plaza de Cervantes, un lugar emblemático en pleno casco histórico de Compostela. E para saber máis deste sitio, quedei cun veciño que ten moito que contarnos. Denis, ti és cómico e guionista, marchaches fora, decidiches volver xusto aquí. Por qué? Que ten? Mira, gústame porque é un punto de encontro, pero que non é de agora, isto xa na Idade Media. Aquí realizábanse os actos públicos da Inquisición, os autos de fe, aquí. Aquí estivo o Concello. E houve un mercado que polo feito de haber un mercado chamábase a Praza do Campo. Cando o mercado se trasladou a Bastos, a praza mudou o nome polo de Cervantes. Ou seja, que este é un lugar de marcha desde a Idade Media. Como toda a cidade. Sí. Esta praza ven dar a Rúa do Preguntoiro. E eu pregúntome se ten ese nome porque os peregrinos, igual que hoxe, viñan por aquí e preguntaban. Preguntaba pola catedral, non? Sí, por exemplo. Que pasa moito agora. Claro. Gustaríame dicirche que sí, pero non é a razón. Vale. A razón tamén é curiosa. Estou che falando alá polo século XII. Onte. Sí, bueno, acórdome. Había unha actividade comercial inmensa dirixida aos peregrinos. Como agora tamén, sí. Que pasa? Que o problema era que non había unhas normas para os prezos do pan, ou o viño, ou a cibache, ou as cunchas incluso, non? Entón, o bispo Xelmírez instaurou unhas tarifas que se pregoaban aquí, no Preconitorium. E dese nome, Preguntoiro. Ou seja, que realmente ven de pregón. De pregón, de pregoar. De pregón como os de todos os sitios, non? Sí. Vale. Pois mire, estou pensando que o que vou facer vai ser preguntar canto se debe aquí e vamos dar unha volta. Por favor. Pago eu. A calzada de San Pedro foi desde o século XVI a vía máis importante de entrada de mercadorías e persoas á cidade e aquí mesmo podemos atopar un nome ben curioso que forma parte da paisaxe lingüística da cidade. Estamos con Avelino, que é o xerente da Casa de Xantar o 16. Avelino, vos abristes hai 20 anos, máis ou menos. 27, xa. 27 anos, pero antes aquí xa había outro negocio. Había outro negocio que era unha casa de comidas que tiña fama polos callos, sobre todo os xoves que era día de feira. Digo eu, e como era aquela casa que había aquí? Aunque ven sendo a planta que está á altura da rúa, eran almacéns, primeira e segunda planta só eran as viviendas e o soto eran cuadras. Eran cuadras, por eso as escaleiras que temos suelen ter ese banzo tan alargado e Son tan longas, non? son tan longas, porque por aí baixaban os cabalos. E cando se colleu este local, pois, nun principio intentouse seguir con esa liña de ter unha cociña galega típica con un local típico galego e seguir esa liña, pero avanzando e adaptando aos novos tempos e as novas tendencias. O do nome é algo curioso porque eu escoitei, non sei se é certo, que era porque coincidía co día de feira. No, o do nome foron un pouco máis prácticos. O do nome ven polo número de portal que está ubicado 16. É tan sinxelo como o 4, o 16, o 18 que tamén había na rúa,
Tan sencillo como eso. Entón a xente dicía, vou a 16. Vou ao 16 da Rúa de San Pedro e xa sabían cal era. Ou vou ao 4 ou sí, así de sinxelo. Xa que isto xa foi unha cousa tamén de estrategia de marketing, non? Porque todo o mundo coñecía o 16. Foi complicarnos pouco e aproveitar o nome que xa estaba posto, era unha casa de comida tradicional e foi algo no que quixemos conservar, é dicir, ser unha casa de xantar. E racións contundentes, imagino. E racións contundentes. Pusimos brindar polo 16 por moitos anos. Por certo, se queredes vir xa sabedes onde está, na Rúa San Pedro, no número 16. Veña. Salud. Saúde. Xosé Ramón López Boullón é filólogo e vaime axudar con esta Rúa de Compostela, que sei que o nome dá moito lugar a equívoco. A ver, Xosé Ramón, que sabemos da Algalia? Pois sabemos que desde o século XII ata o século XVIII chámase, seguindo a documentación, a Algara e alterna tamén, sobre todo a partir do XVI, coa forma algaria. Hai a idea de que procede da voz árabe algara e que é da forma derivada algarada, que é a incursión nun territorio enemigo ou tropa de cabalo que fai correrías en territorio estranxeiro. Entendo que se ven da Algarada, tanto a lógica, non? Sobre papel, polo menos. Tena máis o odónimo, a odonimia estudia os nomes das vías de comunicación das rúas, repítese en varios lugares de Galicia, que se chaman Algara ou Algaria. E relacionase esa voz a Algara con orografía, co significado de cova ou grota. Vale, entón podemos dicir que non dou unha. Podemos. Hola Vicente, hoxe chámote desde un sitio espectacular, Compostela, Campus Stelae. Hola Fran, pois efectivamente estar nunha cidade histórica é fermosa, pero iso de Campus Stelae é unha etimoloxía popular que pouco ten que ver coa verdadeira orixe do nome Compostela. Estás-me dicindo que o nome de Compostela non ven de Campus Stelae, Campo das Estrelas. Efectivamente, Fran, esa é unha falsa etimoloxía popular moi extendida, ata tal punto que o propio escudo da cidade pois difunde esa lenda, non? A lenda está baseada en que o nome Campus Stelae veu motivado pola lumieira que revelou o Ana 40 Paio a tumba do apóstolo Santiago pois no Monte Libredón. Paio comunicoulle estes sinais milagrosos ao bispo Teodomiro, que foi ata ali, ata o Monte Libredón, e ali descubriu pois, o mausoleo coa tumba do apóstolo. Home, iso é o que pensamos todos, non? Sí, efectivamente, pero a realidade é outra. A documentación consultada por Gonzalo Navaza pois revela que había diferentes denominacións para referirse a Compostela, de Santus Locus, Locus Apostoli Santi, Arcis Marmoricis, Liberum Donum ou Compositum Telos. Unha vez construída a basílica é cando nace o nome Compostela para designar pois un núcleo urbano que se foi formando ao redor. En canto á etimoloxía de Compostela, pois tense case por seguro que o topónimo contén o resultado común galego do participio do verbo componer en latino, isto é, composita, e engádeselle un diminutivo correspondente ao latín ela. Hai investigadores que sosteñen que o verbo componere estaría no topónimo coa acepción de sepultar, por tanto, o topónimo faría referencia a un lugar de enterramento, a un cemiterio, e hai outros investigadores, entre Lespil, pois, que defenderon a acepción deste componere latino como o significado de fabricar, construir, adornar. Por lo tanto, o significado de Compostela desta acepción sería o de ben construída, ben feitiña, non? E hai tamén algún investigador, como Moralejo Álvarez, que considera que estas 4 Compostelas que temos en Galicia, 3 en Portugal e a Compostilla Berciana, parecen derivar de composto, nome latino serodio do esterco e do abono, que pervive no inglés actual baixo a forma compost, polo que Compostela pois, tamén podería ser pois, un pudrideiro, non, derivado
a existencia que hai debaixo da catedral dun cemiterio no interior dela. Fran, eu creo que de todas as etimoloxías posibles ou de todas as acepcións posibles quedámonos coa de ben feitiña, non che parece? Ai, que han contado, Vicente. Vou non ir asimilando, Veña, ata a próxima. Hoxe aprendemos algo máis dos lugares habitados polos nosos devanceiros e que na actualidade habitamos nós. Moitos deses nomes agochan historias que forman parte do noso patrimonio e que queren ser descifradas. A toponimia agarda por vós.